O ano pasado, segundo as cifras oficiais, máis de 440.000 persoas realizaron o Camiño de Santiago ou algunha das súas variantes. Unhas cifras que poderían aumentar ata nun 30% debido aos camiñantes que non recollen a Compostelá. Unhas cifras que dende a Xunta agardan manter. A Semana Santa marca o inicio da tempada de peregrinos no Camiño de Santiago. Teño que recordar a cifra histórica que acadamos no 2022, que pechamos con máis de 440.000 compostelas recollidas por eses peregrinos e peregrinas, pero sendo conscientes de que como mínimo hai un 30% máis, ademais da xente que non recolle a Compostela, pois con eses que van a Fisterra Muxía, porque fan o camiño o contrario e ali recollen pois a Fisterra e a Muxiana, e sabemos que hai tamén como mínimo pois uns 100.000 peregrinos máis. Dentro das variantes do Camiño de Santiago, a que máis crece é o Camiño portugués. Pois mirouse perfectamente como o Camiño portugués é un dos camiños que máis estáse a incrementar por parte dos peregrinos e das peregrinas. De feito, xa ten máis de o 25% de todas as persoas que se achegan a Galicia a través do Camiño de Santiago. Precisamente, os concellos polos que pasa esta variante, como é o caso de Caldas, agardan tamén repetir as cifras récord do ano pasado, a pesar de non tratarse xa dun ano xacobeo. Temos reunión frecuente con hosteleros dignos que non vai a ser menor que a do ano pasado. E xa o ano pasado foi de récord, e que eles pensan establecer un récord novo este ano. Parece que temos previsións con cheos casi masivos ou casi masivos. Dende a Xunta destacan que investir no camiño é potenciar a economía local e fixar poboación nas vilas polas que transcorre, concellos que estes días reciben as visitas de centos de peregrinos. Hoxe dá gusto xa ver o pobo. Xa o venres e o xoves e o venres pasaron grupos organizados, numerosos. Eu tuve a fortuna de estar ali a carón da iglesia de Carracedo o xoves pasado e pasaban pois 200 alumnos da Complutense de Madrid, profesores e isto, e non eran os únicos, hubo máis grupos organizados ese día, por tanto é fácil contar que agora estes días van pasar grupos organizados a montón. A tempada alta de peregrinos alongarase ata o mes de setembro, aínda que nos últimos anos as vilas están rexistrando numerosas visitas de peregrinos durante o mes de outubro.